nos preocupa o tema de a duración da prórroga. Saber se foi ben concedida, nós queremos que non foi ben concedida, pero sobre todo a duración é legal ou non é legal. Eso nos preocupa máis. Gustaríanos que o Tribunal Constitucional defendese os nosos dereitos e decidise que efectivamente temos razón cando decimos que esa prórroga non pode durar ese tempo, non? Outra vía que nos abre esta decisión última do Supremo é poder ir aos tribunais europeos. Unha vez que vas ao Constitucional e unha vez que o Constitucional decida, xa podemos ir aos tribunais europeos, non? Que hasta agora non podíamos facelo. Entón aquí surde unha noticia de moito interés. Xa no ano 2023 desde Europa, a Comisión Europea falaba de que o Estado español estaba concedendo as prórrogas de forma irregular, porque non se adaptaba ás normativas europeas, unha por falta de transparencia e outra por la duración das prórrogas. É dicir que desde a Comisión Europea no ano 2023 se viña a decir aquelo mesmo que estamos nos pedindo e que levamos anos dicindo que é así, que se deu unha prórroga moi longa e que ademais se deu sin transparencia.